terra chá somente se, un pobo aquí, outro acolá, mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico no que andan as aves a voar. O resto é soedad. Dende a Eira da Xoana quixemos contribuir á homenaxe a Manuel María con un recitado colectivo. Foi imposible por culpa do andacio e é polo que agora o facemos a nivel individual, contando con aqueles que en este momento podemos. Nós imos a recitar un poema porque non hai maior reconocemento a un poeta que o recitado dos seus poemas. En este caso, imos a recitar Canto á colonización, do libro Cantos rodados para alleados e colonizados. Situación que viviu Manuel María e que, por desgracia, seguimos a vivir. Os colonizadores son uns señores moi agudos, coraxudos, teimudos, valentes deica os dentes, que reforman, transforman, conforman segundo o seu dereito, proveito e dictados aos colonizados. Zúganlles a suor, a dor, a riqueza, a pobreza, a enxebreza. Amósanlles a desprezar, a segar, a rabenar, a arrincar, a matar, a enterrar, a borrar a súa cultura, súa e pura, a esquecer a propia fala, facéndolles ver e comprender que é bruta e mala. Só o colonizador é superior, o mellor do mellor. O colonizado é explotado, rebaixado, discriminado, asoballado, exterminado. O colonizado comeza desprezando, anoxando, renegando da súa terra, de todo o que ela encerra. E remata caendo no abismo do autoodio a si mesmo. Eu vou ler un poema de Manuel María pertencente á obra As rúas do vento ceibe, que escribiu no 1979. As árbores da cidade, esmorecidas, tristeiras, non cometeron delito e téñenas prisioneiras. As árbores da cidade non sei como dan medrado, co barullo dos motores e co ar polucionado. As árbores da cidade son seres artificiales, naceron no invernadeiro dos xardís municipales.